Que nos din as cancións? Ou os bailes? Unha frase feita? Que lembranzas e sentimentos espertan en nós? Xusto dese fío tiran a educadora Carme Campo e a terapeuta Beatriz Rei Mourelle. Hai 14 anos comezaran a usar elementos do noso folclore para axudar a persoas con demencias tipo Alzheimer. Botaron man dos recursos do Museo do Pobo Galego, onde traballa Carme, e da colectividade que conforma a Gadea, a Asociación Galega de Axuda dos Enfermos con Demencia tipo Alzheimer, onde traballaba Bea. Co esforzo de ambas, naceu unha guía que cumpre os 6 anos. Hoxe en día segue máis viva que nunca. Esta guía responde a esas necesidades de intentar integrar a todos os colectivos. O colectivo de persoas maiores é un colectivo moi importante, moi numeroso e queríamos superar barreiras de todo tipo para poder achegar os contidos do museo a este colectivo tan importante e do que é tan protagonista. Decidimos empezar a traballar con un grupo controlado de persoas usuarias de Agadea para ver que materiais do museo, que recursos do museo as estimulaban máis, de maneira máis global, porque o que as unía era que todas estaban afectadas por algún tipo de demencia tipo Alzheimer, pero tiñan idades distintas, tiñan procedencias diferentes, tiñan niveles formativos distintos. Entón, tiñamos que experimentar cos diferentes recursos do museo. E o que acabamos concluindo despois dun ano, isto foi en 2014, foi que o folclore as conectaba a todas dunha maneira máis ou menos similar. Por qué? Pois porque, por un lado, é un patrimonio vivo que conecta o presente co pasado e tamén porque é un patrimonio transversal que pode xurdir falando de cualquier outra temática etnográfica. Pois, por exemplo, a través dos traballos poderían xurdir as cancións asociadas a esos traballos ou ferramentas que nun principio son para traballar que se transforman en instrumentos de música. Entón, dábanos moitas posibilidades para traballar con persoas maiores e poder estimulalas a todos os niveis cognitivos. Que teño a casiña feita donde me vou abrigar. Tamén escollimos o folclore, ou polo menos o folclore posibilitou achegar este traballo portas afora do museo, que este traballo saíse fora do museo, porque ao ser un patrimonio inmaterial, utilizando ferramentas como é a virtualidade, permitíanos pois iso, que fose moito máis accesible, non só ter que vir aquí para poder traballar con estes materiais, sino ofrecer estes materiais fora. Os museos non son edificios inmutables, senón posibles ferramentas de transformación social. Poden darlle novos significados ao patrimonio que custodian. Neste caso, a memoria colectiva axuda a coidar a individual. O obxectivo dese proxecto era crear materiales de estimulación cognitiva que foran adaptados á cultura dos nosos maiores, para evitar utilizar materiales que veñen de outras culturas. Hai moitos libros nos que encontras imaxes de Estados Unidos, de Francia, pero non eran propios nosos. Do mesmo xeito, cando intentamos materiales como para traballar a noxia, encontrámonos con que son debuxos moi infantiles e as nosas persoas maiores son persoas adultas. Entonces, a idea partiu dai, de crear uns materiales adaptados á cultura, ao patrimonio, o que viviron os nosos maiores, para facer unha estimulación moito máis global e significativa para eles. Ti, cando aprendes, cando eres neno ou nena, e aprendes cousas da túa vida diaria, cousas na escola, iso vais almacenando. Vale? E o que din moitas guías e moita evidencia científica é que nunha persona con demencia volve a etapas anteriores ao deterioro, é dicir, volven a revivir hacia atrás. Entonces, coller esa parte que sigue viva e estimulala, desde o meu punto de vista, ten moitos beneficios. E estimular desta túa cultura, desto que ti viviches, para min claramente é máis productivo a hora de intentar mermar o avance
do Alzheimer ou de outro tipo de demencias. De igual maneira, a día de hoxe, considero que ese material enfocado a demencia tamén podería ser utilizado en persoas con calquer problema de saúde mental, como pode ser unha esquizofrenia, unha depresión, que están cursando con algún tipo de deterioro. A mellor forma de aplaudir o traballo de Carme de Bea é darlle utilidade. Todas e todos vós podedes acceder á guía que elaboraron a través da páxina web do Museo do Pobo Galego. Residencias, escolas, asociacións veciñais e nos fogares. Que a memoria do pobo te acompañe. De mí non me irá apartar,